Saúdos a todas e a todos os ouvintes de Radio Allariz. Agroma arestora nesta emisora un novo programa xerme dunha antiga iniciativa radiofónica que hai xa máis de 30 anos tentou captar e espallar o interese pola nosa historia allaricense, a nosa cultura popular e máis pola nosa lingua, e que levou por nome Falamos do Noso. Recuperamos a mesma necesaria intención divulgadora daquel programa, en este caso, orientámola cara a dous autores vinculados á nosa vila, de algún xeito. Un é Vicente Risco e outro, o seu fillo Antón. Daquela, nun acto de reciclaxe onomástica, bautizamos, e será bautizado este programa como Falamos do Noso a todo risco. Contidos, evidentemente, van xirar arredor da vida e obra destas dúas figuras, das súas creacións, que serán as literarias, pedagóxicas, xornalísticas, ensaísticas, e máis do labor de promoción e difusión que a Fundación Vicente Risco desenvolve na sede da Rúa San Lourenzo de Allariz, a través das distintas iniciativas, sexan exposicións, actividades, premios, certames musicais. E como pregoeiros e pregoeiras destes coñecementos, destes saberes, desta información, temos aquí tres voces que paso a presentar, como é normal. A primeira é a voz de Ángeles, directora das Silvardeiras. Hola, Ángeles, que tal? Hola, moi ben. Benvida a este novo proxecto de fala e coñecemento. Que che parece? É interesantísimo, moitas grazas. Pois eso é o que imos intentar, falar e dar a coñecer. Un veterano, desde logo, nestas angueiras, Toño Demetrio, que tal? Boa tarde, boa noite, boa mañá. Bo día. Bo día, sí, pode ser de todo. Que tal? Ben, encantado de estar unha vez máis aquí. Pois intentaremos estar encantados nós e desde logo todos os que estean atrás das ondas e da radio. A voz que está a desescoitar é a de Xavier, necesito o apelativo, o Xavier Juanitiño. En certa medida vai ser un pouco a voz presentadora e moderadora deste programa. E eu creo que sen máis imos comezar con esta nova angueira, que esperamos, desde logo, que sexa do gusto de todos vós. Quando eu me encontrava preso na cela de uma cadeia, foi que eu vi pela primeira vez as tais fotografias em que apareces inteira, porém lá não estavas nua, e sim coberta de nuvens, terra, terra. Por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Ninguém supõe a morena dentro da estrela azulada, na vertigem do cinema. Mando um abraço pra ti, pequenina, como se eu fosse o saudoso poeta e fosses a Paraíba, terra, terra. Por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu estou apaixonado por uma menina terra, signo de elemento terra, do mar se diz terra vista, terra para o pé firmeza, terra para a mão carícia, outros astros lhe são guia. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu sou um leão de fogo, sem ti me consumiria, a mim mesmo eternamente, e de nada valeria acontecer de eu ser gente, e gente é outra alegria, diferente das estrelas. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. De onde nem tempo nem espaço, que a força mande coragem pra gente te dar carinho durante toda a viagem que realizas no nada, através do qual carregas o nome da tua carne. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Nas sacadas dos sobrados da velha São Salvador, há lembranças de donzelas do tempo do imperador. Tudo, tudo na Bahia faz a gente querer ver. A Bahia tem um jeito. Ben, pois despois desta peza musical fermosísima de Terra, de Caetano Veloso, imos ao noso. E o noso neste caso é, a primeira parte sería falarmos da vida concretamente de Vicente Risco, nunha sección que podemos titular daquela A saga do Risco. E a primeira entrega é Por terras de Caldelas. Claro, por empezar por algún lado habrá que empezar por saber de onde proceden os Risco, non? Cousa que non é nada sinxela, porque, de logo, non son de Allariz, Tampouco son de Ourense, nin siquera son de Caldelas. Aínda que o título sexa por terras de Caldelas. Entón, bueno, por empezar por algún lado, empezar polo principio casi sempre está ben, pois podíamos ir por aí, non? Perfectamente. Que ten que ver Caldelas con... Ou si ten algo que ver Caldelas, evidentemente. Claro, evidentemente ten que ver, pero nin nesto hai unanimidade, non? Sabes, eso sí, que o Risco chegaron a Caldelas no século XVIII e pouco máis. Fixeron de correxidores e de administradores da Casa de Alba, dona non solo do castelo, que afortunadamente ainda está aí e ben conservado, sino tamén dun amplo patrimonio que alguén tiña que administrar, pero a partir de aí non hai moitas novas, non? Incluso hai novas contradictorias ao respecto entre os biógrafos de Risco. Pois Casares, que é un dos principales biógrafos, di que procedían de Almansa, en Albacete, a donde nos manda, non? Xusto Beramendi, por certo, neste momento pois é máis que obrigada unha referencia a él, non? Aparte de ser un extraordinario mestre, historiador, membro do padroado da Fundación Risco, responsable da sección de pensamento, e que acaba de finar, pois hai uns días, non? Entrañable amigo, pois Risco coincide, o Risco Veramente. Justo, eu vou dicir justo e non xusto, porque el non era galego de orixe, non? E aínda que casi todos lle chamábamos xusto, e a veces nos reprendía que non, eu son justo de nacemento, aínda que por adopción, pois el se sentía máis galego que ningún de nós, non? Bueno, pois el coincide nesto, pero en cambio Freixero Mato contradice un pouco esta aposta e di que eran de Mansilla, de Burgos. Bueno, xa non queda tan longe, non? Xa os tremos aquí un pouquiño máis cerca. En todo caso, que dende o 18 o Risco están en Castro Caldelas, non? A partir de aí, pois, empezamos este percorrido polas vida e andanzas do Risco, que iremos degrañando en varios programas. Neste podemos falar dos primeiros anos ata o nacemento de Risco, pero aí xo atopamos en Ourense, non? Entón, supoño que se facemos unha pequena árbore xenealóxica, imos ver... Sí, sin enredalo moito, non? Sin enredalo, claro, no. Si non isto pode ser algo complicado. Eu partiría dos avós, non? Non máis atrás, non vamos ir ao 18. Primeiro porque tamén sería complicado, pero o avó paterno era Vicente María Martínez Risco. Este sí que o temos ben documentado, era abogado do xuzgado dali de Castro Caldelas. Risco vai herdar del non só o nome, sino tamén a tradición pola abogacía. Convén ir xa apuntando que Risco foi abogado, inda que a veces nin el mesmo o sabía con claridade, non? Eu creo que pasaba un pouco algo parecido a Castelao, que tamén era médico e nin el mesmo era moi consciente de que era médico, non? Non sei se lembrades aquela anécdota de Castelao nun discurso, nun programa, nun mitin, que alguén se atopou mal, dende a tribuna donde estaba Castelao lle dixeron a Castelao: "Mira, di que hai unha persona, bueno, a ver se hai algún médico por aí, que sei que alguén se atopa mal", e alguén da organización dice: "Pero tú eres médico". Como será a conciencia que tiña Castelao. Depois hai a parte xa máis coñecida desto, que a frase de Castelao ao respecto, non? Que ele estudiara medicina por amor ao seu pai, pero que nunca exercera por amor á humanidade, non? Que Bueno, eso xa é algo máis manido. Bueno, despois o avó por parte de nai, o avó materno era José Agüero Mogó, habría que dicir neste caso, os exquisitos nesto do francés, que claro, era francés, era de Burdeos, non? Despois, se seguimos, o pai, xa nos imos aproximando, era Antonio Martínez Risco Pérez Santamarina. Este era funcionario de Facenda, por certo, din as crónicas que lle gustaba moito tallar madeira. E isto non é banal, non? Porque a Risco, como iremos vendo, tamén lle gustaba moito o das artes plásticas, cousa que dicía il, por desgracia, nunca se poidera dedicar por falta de tempo, pero que sí lle gustaba. Na Fundación Vicente Risco temos ali unhas peciñas feitas con migas de pan que nos las cedeu unha señora de Castro Caldelas. El visitaba con frecuencia a súa casa e ao rematar de xantar collía o resto de pan e facía unhas figuriñas de si elefantes e non sei que. As temos na fundación, calquera que lle guste se pode chegar ali a velas, non? En máis dunha ocasión Risco manifestou que el lle gustaban moito as artes plásticas, pero que nunca se pudera dedicar a elo en serio por falta de tempo, dicía el, sobre todo, non? En Castro Caldelas coñecíano como Antucho, non como Antonio, sino como Antucho. E a nai era malagueña, Antonia Agüero Álvarez, era natural de Málaga. O cual xa vamos tendo un percorrido, perfil familiar de amplio espectro, diríamos, non? Depois está o tío Sebastián, tío por parte de pai, casado con Cándida Macías. Cándida igual non di moito, pero Macías sí, porque evidentemente era irmá dun Macías ilustre, non? De Marcelo Macías, co que Risco tuvo tamén moito contacto. Este tío Sebastián era enxeñeiro, pai de outro Sebastián tamén ilustre, escritor, que durante un tempo foi o presidente da Academia Galega, da Real Academia Galega. Por lo tanto, estes son os antecedentes máis inmediatos por vía familiar, non? Hai unha mestura, eu creo que este é o dato a resaltar, non? Unha mestura de raizames nacionais, estranxeiras, pero nacionais dentro do Estado, non? Desde Málaga, depois podemos ir, pois, ao Albacete, ou a Burgos, a donde sea, en Burdeos, non? Nos movemos así, que posiblemente influiría co paso do tempo, pois, no propio comportamento, no propio carácter, na propia formación universalista de Risco, non? Posiblemente. Sí, como inadaptado tamén, non? Quero inadaptado, claro, é que tendo estes antecedentes é difícil adaptarse, adapta, non? Adaptarse a cousas tan dispares, non? Que protagonismo teñen as mulleres na súa vida? Moita, moita, moita. Risco nace xa rodeado de mulleres, non? A avoa Casilda, a nai Antonia, as tías solteiras, irmás de seu pai, de Castro Caldelas, que depois se marchan con eles para Ourense, que tanto influíron en Risco. Parece ser que eran moi sabidas, non? A palabra, Ángeles, creo que cadra ben, non? O de sabidas no sentido de xente que sin ter grandes estudios e tal, pero que sí tiñan moitos coñecementos, non? E que a Risco lle transmitiron moitas cosas. De feito, o Risco as cita moitas veces, en algúns elementos, en contos e cosas destas, di que los escoitou xa de neno nas noites de inverno ali ao lado do lume en Caldelas, non? O protagonismo das mulleres sempre como transmisoras bueno, da literatura popular, iso está recollido xa. Sí, está estudiado. Sí, desde o propio Martín Sarmiento, sí. Sí. Pois estas eran Plácida, Elisa e Rosario, das que Risco, como el mismo di, moito aprendeu. Non só sobre Caldelas, sino sobre outras cousas que superaban ampliamente o ámbito de Caldelas, non? E bueno, este sería un pouco o achegamento á orixe da familia en Galicia, neste caso concreto en Castro Caldelas, e por ese motivo, por chegar como administradores dos bens, do patrimonio dos duques de Alba, non? Bueno, pois agora tócanos xa o propio protagonista, non? O Risco. Sí, don Vicente Risco. Sí, nace, tiña un erro que me estuvo preocupando nas notas que estou manexando. Troquei un 1 por un 8, un 8 por un 1, e agora cando estaba non me cuadraba. Oh, claro. Claro, a cousa cambia, ven de ser de principio do 19 a ser casi de finais do 19, non? De 1884. O Risco nace en 1884 a 1 da mañá, e isto crea un pequeno lío, non? Cando se di, cando naceu o Risco? Bueno, o 30 do 9, vale, pero a 1 da mañá. A 1 da mañá xa non é o 30 do 9, xa é o 1 do 10. Sí, claro, que realmente, en termos estrictos, sería así. Pero en todos os lados aparece o 30 do 9 como data de nacemento. Nace na Rúa da Paz, daquela a familia Risco xa se trasladara a Ourense, a Rúa da Paz, da que se hai un momento despois habría algo que dicir, porque esa rúa non sempre foi a Rúa da Paz, era a Rúa dos Zapateiros. Que curioso. Si temos ocasión algo podemos dicir ao respecto. No número 25, se hoxe se vai por ali, non é o número 25, quen pase pola Rúa da Paz, fronte ao teatro principal, agora é o número 21, porque cambiou a numeración, pero no seu momento era o número 25. No primeiro andar, nunha casa, nun inmoble, que era propiedade da familia dun dos grandes deste país e desta provincia e desta cidade de Ourense, como eran os Otero, non? De aí, nese mismo edificio nacería 4 anos máis tarde don Ramón Otero Pedrayo, que era 4 anos máis novo que Risco e, por certo, bo amigo e colaborador e, bueno, en tantas cousas, non? Pois eso, nace nesa data, o cual nos leva a que imos celebrar xa moi pronto o 140 aniversario. En o 30 de setembro, o 30 do 9 celebraremos o 140 aniversario do nacemento de Risco, non? E o nome queda un pouco longo, non? O nome compre un programa para dicir o nome. Non aforraron, non sei quen foron os padriños, ese dato non o teño. Pero se podría mirar. Pero non aforraron en poñerlle nomes. O nome que aparece no registro é Vicente María Agustín Jerónimo Martínez Risco e Agüero. Claro, aí temos os dous apelidos, Martínez Risco e Agüero, por parte de nai, pero o resto todos son nomes. Vicente María Agustín Jerónimo. Bueno, que tería algunha, bueno, a vinculación de Vicente evidentemente sí, era bueno, eso xa co avó. Co avó, eso está claro. María, pois non sei, tamén hai algunha María por aí. Pero Agustín Jerónimo, non sei. O de Jerónimo a min me lembra ao padre Feijóo, non? Sí. Claro, porque Jerónimo era un dos primeiros fillos que tivo o pai do padre Feijóo antes de casar con María, ca nai, despois do padre Feijóo, María de Santa Mariña, que era. Il xa tuvera antes, non sei se tres ou catro fillos antes do matrimonio, e o Jerónimo este, bueno, isto non ten que ver con Risco, o Jerónimo este, o padre Feijóo, o pai, Antonio, o padre do padre Feijóo, lle quería moito, non? E de alguna forma o nomeou como titor dos fillos naturais, non? Do padre Feijóo e dos outros, e por eso o padre Feijóo, Benito Jerónimo Feijóo, Por o seu medio irmán que era, non? Porque non eran da mesma nai, pero bueno, pois non sei se podía ter algo que ver. En todo caso, sorprende un pouco que no repertorio este de nomes que tiña o Risco, pois figure o de Jerónimo, non? O resto, bueno, pois está. E outras residencias, quero dicir, porque non hai que esquecer que estamos na cidade de Ourense. Sí, claro. Entón, a parte da Rúa da Paz. Sí, non sempre viviu ali. Non sempre viviu ali. Tivo varias residencias máis, viviu na Praza do Ferro, no número 6. Ali se foi a vivir despois de casar. El casa en Allariz, noutro capítulo falaremos desto, do casamento en Allariz, na igrexa de Santiago. No ano 22, no 23 marchan a vivir a Ourense, pero a Praza do Ferro. Ali tampouco é a residencia definitiva, despois pasarán un tempo na Rúa de Santo Domingo, no número 47, no segundo andar, hoxe é o número 39, no que hai uns anos está xa na Rúa de Santo Domingo hacia o final, se se vai hacia o Parque de San Lázaro, hacia o final á esquerda, no segundo andar, hai uns anos colocamos ali unha placa para que se lembre que aí viviu o Risco hasta que morreu, non? Foi onde estuvo máis tempo residindo. Pero, bueno. Non sei se queres retomar a cuestión da Rúa dos Zapateiros. Da Rúa da Paz, claro, falando de zapateiros, pois eu sou un fillo de zapateiro, e por eso me chamou a atención esta historia. Sí, ten o seu aquel, non? Ourense a estas alturas que estamos falando era unha vila grande. Igual o de cidade hasta Sí, atrevínme moito, pero hasta lle quedaba grande, non? Andaba polos 10.000 habitantes. E a Rúa da Paz, a rúa que daquela non era a Rúa da Paz, senón que era a Rúa dos Zapateiros, pois estaba no centro, dixe Ourense, de que se atopa Risco cando nace Risco aí. Claro, o nome está xa testado no século XII, pero ten unha orixe gremial, claro. Igual que aquí en Allariz, pois temos un montón de rúas que levan ainda hoxe nomes do gremio que estuvo nela, non? Eso é moi habitual, sobre todo en cidades, en vilas, en pobos que teñen unha orixe medieval, non? O gremio establecido daba nome á rúa. Neste caso, pois os zapateiros debían ser os que estaban aquí, pero isto a principios do XIX non lles gusta aos seus ilustres habitantes, non? Non lles gusta isto de vivir, porque claro, estaba xente liberal, tamén comerciantes de prestixio, as principais tendas de Ourense estaban nesa rúa, e estaban os abogados, a xente, escritores e tal. E onde vive? Na Rúa dos Zapateiros. Home, non cadra moi ben, non cadra. En varias ocasións sábese que fixeron propostas para mudarlle o nome. E a ocasión veu pintada alá por o remate da Primeira Guerra Carlista, en 1839. Bueno, como é ben sabido, a morte do rei dá pé a un lío entre Isabel e Carlos, o que chamamos as guerras carlistas, non? Bueno, esta Primeira Guerra Carlista afecta sobre todo o centro norte da península, Navarra e ese entorno, pero remata dunha forma moi espectacular, non? Os dous líderes dos bandos en litixio, é ben sabido que non era solo un problema entre os nomes, que si Carlos, que si Isabel, senón que era un problema ideolóxico. Cada un representaba unha ideoloxía confrontada ca outra, non? Bueno, pois remata dunha forma espectacular co abrazo de Vergara, no que os dous líderes pois se abrazan e Pois se dan ese abrazo en recoñecemento de paz, non? De que se acababa xa a guerra e tal. Pois este acontecemento foi aproveitado para mudarlle o nome. Fan unha proposta ao Concello e agora deixámonos de Rúa dos Zapateiros e lle vamos chamar xa a Rúa da Paz, que é algo con moita entidade, non? Máis entidade, que todo o mundo e que se vai sentir cómodo con isto, e non con isto dos zapateiros, que nos tiñan moi pouca estima. Digo nos tiñan porque eu son consciente de ser membro deste gremio dos zapateiros, non? Entón me meto no grupo sin pedir permiso. Bueno, o Concello acorda mudar o nome. Dende entón, pois lle chamamos Rúa da Paz, non? Pero a orixe é esa. A veces tamén a Rúa do Principal, non? Para situarnos os que somos de fora, os que somos de pobo. Onde vai? Bueno, ali onde o Principal, bueno, pero esa é a Rúa da Paz, antigua Rúa dos Zapateiros, non? Parece ser que Vicente Risco non era o único, digamos, ilustre da zona. Sí, esta é unha circunstancia que se dá con certa frecuencia, non? Seguro que ti, Ángeles, coñeces casos así de cidades ou vilas ou tal que por algún motivo non sempre fácil de explicar, non? Aglutina a moita xente nunha mesma área, moita xente importante, non? Sí. Se dá en Dublín, se dá en Austria, en que cidade de Austria? Bueno, eu teño registrado varios casos deste tipo, e seguro que hai máis. Bueno, o mellor é simple azar, non? O mellor coincidiu así. Pero, bueno, ou non. No aire respirábase algo de cultura, non algo, sei, algo podería haber, non? Pero nesa zona, por exemplo, atopamos os irmáns Lourenzo, non? A Xocas, a Xoaquín Lourenzo e o seu irmão Xurxo. Este vivían no número 26, e, por lo tanto, moi cerquiña de Risco, non? De onde estaban os Pedrallo e o Risco. Pero é que tamén moi cerquiña vivía Blanco Amor. Xa ves. Blanco Amor, moi cerquiña. Na parte de arriba, na rúa Lepanto, non? Estamos en plena zona dos viños, para entendernos. Na parte de arriba, pois ali vivía Blanco Amor, lindante. Despois o grande mestre da arqueoloxía galega incipente, Florentino López Cuevillas, pois vivía na Praza do Ferro, tamén ao lado, non? De feito, despois sería veciño de Risco, que estuvo vivindo tamén na Plaza do Ferro. O historiador Vázquez Núñez, Otero Pedrallo, que xa dixemos antes, que vivía, non vivía, ademais non vivía, senón que a súa familia eran os donos da casa na que naceu Risco, non? 4 anos máis novo que Risco, este estaba no segundo andar. Con moita coña dicía Otero Pedrallo. Otero Pedrallo tiña o seu puntiño tamén, sempre, eu non sei vos que imaxe tendes de Otero Pedrallo, non? Pero o vexo sempre como unha persona seria, seria, non? Sí, mayor, sobria, sí. Sobria, con unha, patriarca, non? Sí, cunha oratoria exquisita, non? Moito. Exquisita cando se o escoita e tal. Pero tiña tamén o seu punto de coña, non? Sí. A veces pasa desapercibido. Por exemplo, ele dicía de Risco que Risco era moi comodón. Dicía, naceu nun sofá, il. Non como Risco, que sempre foi máis cómodo e naceu na cama. Claro, ele sempre como tendeu se fose algo extraño, ademais, nacer nun sofá, si dicen que teña que ser algo máis non era o habitual, supoño, non sei. Sí, e non era por unha cuestión Xa. de poderes, non? Porque a familia dos Pedrallo se movía ben, era unha familia hacendada, e non. Pero, bueno, é curioso, teño anotado aquí unha cuestión. O gusto que Risco tiña xa desde neno pola oratoria. Digo isto pois pensando en Blanco Amor, que vivía na parte de atrás, pois entre a casa do Risco e a casa de Lepanto, na que vivía Blanco Amor, había un patio, e conta Otero que Risco lle gustaba moito, roubaballe, entendámoslo, Sardiñas ás súas tías, as cortaba en pedaciños e as tiraba a ese patio que había pola parte de atrás, pola traseira da casa. E aquelo iba se enchendo de gatos. Todos os gatos da zona xuntábanse ali, non? E cando os tiña a todos xuntos, lanzáballe uns discursos tremendo, de neno, Risco de neno, e lanzaba uns discursos aos ulos, lle chamaban ulos. E depois as tías, de feito, cando falaban con il desto, e os ulos onde andan? Polos gatos, non? Os ulos. E lanzaba así con uns discursos tremendos. Pero non era só, quero dicir, a relación co oratorio está claro, polo menos no seu principio, pero tamén co teatro ten unha relación. Sí, claro, o do teatro principal, non? No fin e ao cabo, tanto il como Otero, pois vivían fronte ao teatro principal. As súas familias tiñan moita amizade cos donos do teatro principal, eso lle permitía entrar sin ter que pasar pola taquilla. Contan que eles se colaban de alguna forma para ver as funcións desde a parte máis alta, donde ao parecer había unha lámpara grande, e eles se colocaban ali medio así de tapadillo para ver as funcións. Pero vaya, non deixa de ser chamativo que os autores de El bufón del rei ou da Lagarada, non? Pois que empezaran o seu achegamento ao teatro nestas condicións, simplemente cruzando a rúa e aproveitando a amizade entre as familias para estar ali vendo o que se representa. O que si é certo é que Risco debeu ter unha infancia, pois desde o punto de vista da saúde, polo resto ben, non? Ser un neno moi espabilado e pero unha saúde moi feble, non? Moi feble. O propio Otero fala desto e di que sempre estaba enfermo, sempre estaba enfermo, e depois con tanto xarabe e tanta cosa que lle daban, ainda o puñan peor, non? Porque lle daba moito calor, e ainda por encima botabanlle mantas por riba, e que aquelo era un desastre. E que cando o seu pai o levaba á Alameda, claro, o seu pai se xuntaba con políticos, que eran dos que máis falaban ali, pero vai correr un pouco cos outros nenos por aí, o Risco que non, pero vai levantábase así de mala gana, daba unha carreiriña, volvía onde o pai: "Xa corrín". Sentábase ao lado dil e ali quedaba, non? Ali quedaba. Bueno, pois este sería o entorno do nacemento de Risco e os primeiros anos, bueno, de neno aínda pequeno, non? Entendemos que o capítulo biográfico seguirá na seguinte entrega, non? Sí, o que teño previsto é falar dos primeiros anos en Ourense, unha vez que xa vimos nacer, a familia trasladarse de Castro Caldelas a Ourense, vímolo nacer ali na Rúa da Paz, pois andar colgado da lámpara ali do principal vendo a teatro e correndo por a Alameda así malamente, poucos pasos. Pois o seguinte xa será ver o neno que vai medrando en Ourense e como foron os primeiros anos, as primeiras escolarizacións, o primeiro instituto que asistiu, estas cousas, non? Pois, pouco a pouco. Pouco a pouco, como se fai o camiño sempre. Pois ata aquí, polo menos esta primeira entrega, esperaremos o seguinte programa para a seguinte. E agora, un momento de música. Onde dormes ti, onde o perdido ten porta pechada cando chegas ti. Aquí a viaxe non ten prezo, aquí se ti precisas eu tiro a barreira pra verte fuxir. Sen ti non pode comezar, sen ti o canto empeza a soar o chegares aquí. Por ti a chuvia xa o sol molla e os días gris semellan máis claros o verte bulir. Por ti. Asomas ti, onde se pousan os ollos da lúa pra verte dormir. Aquí o canto que te arrola a ti éche o canto máis lindo e máis doce que imos vivir. Sen ti non pode comezar, sen ti o canto empeza a soar cando chegues aquí. Por ti a chuvia xa só molla e os días grises semellan máis claros ao verte bulir. Por ti os tempos son chegados e non hai presa nin horas tan longas ao verte sorrir. Por ti a chuvia xa só molla e os días grises semellan máis claros ao verte bulir. Por ti os tempos son chegados e non hai presa nin horas tan longas ao verte sorrir. Ben, continuamos co programa e agora tocaría, cando falamos do condicional quere dicir que agora non, porque realmente non está preparado, pero digamos que unha das seccións sería as músicas de arrisco. Que queremos incluir aquí? Ben, pois se son músicas, queremos incluir pezas, queremos incluir cancións, intérpretes, grupos, autores, e todos eles vinculados coa Fundación Vicente Risco. Neste caso non temos, aínda que sí existe, desde logo na páxina web da Fundación Vicente Risco, os ciclos famosos de música clásica, fundamentalmente, non? O dos neoartistiñas e Ahora demais. se chama neoartistiñas, antes tiña outro nome, pero hai como mínimo un concerto por trimestre na sala do piano, que sempre é piano máis unha voz, máis un instrumento, máis tal. Entón a idea é gravalos, parte deles están xa registrados, entón se poden recuperar, e os que haxa de ahora en diante irémolos grabando e unha mostra desa grabación, pois, podémola ofrecer no programa, non? Perfectamente. Ese non sendo no programa, tamén Bueno, na propia fundación. Sí, na páxina web da fundación está. Vale, moi ben. Pois temos que seguir e agora este terceiro apartado interesante como a vida de Vicente Risco leva por nome "Hoxe achegámonos a". E aquí imos achegar a unha obra do pai de Vicente Risco ou do fillo no seu momento cando corresponda, pero neste caso imos abrir as portas para escoitar cando menos un lobo. Di don Vicente Risco que o conto do lobo da xente llo contaron como algo certo que acontecera preto de Trives. E para que o creamos, afirma que quen llo contou aínda vive. Quen llo contaría? El di que é un paisano, pero eu penso que non foron outras que as súas tías de Castro Caldelas, Plácida, Elisa e Rosario. Xa me imagino eu a Risco, neno, tremendo de medo. Ui, cando lle relataron aquel conto titulado "O lobo da xente". Mirade que título: "O lobo da xente". Que medo. Ui, será que hai un lobo especializado para a xente? Bueno, xa veremos. Os feitos sucederon, según din, 60 anos atrás de que el escribira o conto. Non son moitos, pero bastantes para que a historia sea unha historia xa que se perde na néboa do tempo. Era pola recollida das castañas, no outono, novembro, o mes de difuntos. Chovía. Facía tan escuro que era noite xa despois de xantar. Parecía que as ánimas andaban revoltas en plena tarde. O mozo do conto chamábase Ángel, un mozo moi novo. Aínda non chegara a cumprir o servicio militar. Pelo claro, ollos azuis, un puro celta, podíamos decir. Estaba nun sequeiro, perto do río Cabalar. O río Cabalar? Sí, o río Cabalar. Quen non coñece o río Cabalar nestas terras de Tribes e de Castro Caldelas? No souto no que andaba collendo folla para secar as castañas, era pecho e sombrizo. Chovía, chovía, soplaba o vento. Risco ponse poético no conto e di que os soutos teñen cheiro de seu. Claro, como non? Como non van ter cheiro de seu os soutos? Di que a sombra dos castiñeiros cheira a fresco, cheira a silenzo encalmado. Silenzo encalmado. Hai que ver como xogan os poetas coas palabras. Un silenzo onde só se escoita o caer das follas. Uf, o medo vai en aumento. Ui, non sei se tremeremos moito. As chancas do Ángel facían ruido apagado ao ir esmagando as follas cobrizas. Ai, aumento o medo. Ai, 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 ai. Menos mal que naquela tarde noite pasou por ali un veciño. Menos mal, pensou Ángel. Menos mal que xa lle iba calando medo no corpo. E o veciño dille: "Ai, Ángel, sei que estás a secar castañas." "Estou." "Pois recóllete pronto e atranca ben a porta, non che vai a vir o lobo da xente." O lobo da xente. Outra vez esta palabra tan medoñenta, o lobo da xente. Pouco remedio lle deron as palabras do veciño a Ángel, máis ben todo o contrario. Noticias había de que desapareceran nenos ao ir ao monte cogando. Ai, mi madriña. Outro camiñante aparecera medio comido nun camiño. Ai, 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 mi madriña. Tamén desaparecera un bebé que estaba nun carricoche diante da porta da casa. Ai, que medo, mi madriña. Que estaba pasando? Dicían que os lobos, cando proban carne humana, xa non queren outra cousa, porque a carne humana é doce, semellante á dos marraos. Os lobos gústalles esa carne, iso é o que din por aí. Pero outros contaban que andaba no lugar un facineroso, un sacauntos, un home que se transformaba en lobo. Ai, ai, mi madriña, moitos foron atacados por un lobo xigante, dicían. Algún veciño ata vira pisadas dun lobo grandísimo. Ai, mi madriña. O caso foi que o medo apoderouse daquelas terras dende Maceda hasta Quiroga, Valdeorras, Castro Caldelas, chegaba ata Viana ese medo. O lobo era de temer, eh? De noite non se lle vía o bulto, só o seu ollar, dúas luces como dúas estrelas, ese ollar que traspasa como unha espada, que detén o sangue nas venas e deixa o corpo como a neve. E o seu ovear. O seu ovear dá un arreguizo astral. Ángel, despois destes pensamentos, era xa un mozo con medo, con moito medo. Así que, antes de escurecer, meteuse no sequeiro, pechouno con dúas trancas, por si acaso, e puxo unha machada a man ao pé da lareira. Botou guizos ao lume, sacou un cacho de touciño e foi comendo co pan, pouco a pouco, come que come, nada por aquí, nada por acolá, só os ruidos identificables e familiares, o arder da leña, o escachar das castañas na caniceira, o aire que bailaba coas follas fora, e aló abaixo o rebulir das augas do río Cabalar, ese río tan coñecido por Tribes. Que paz, Que tranquilidade comendo touciño naquel sequeiro. Estábase de maravilla, pensaba Ángel, a pesar de todo, a pesar dos comentarios do veciño e de cousa de lobos. Estábase moi ben alí. E comendo, comendo touciño e pan, escoitando, escoitando eses ruidos tan familiares, fóronselle pechando os ollos e foi topeneando. A cabeza afuciñaba de cando en vez á altura do peito. E despois de dous ou tres topeneos, pareceulle escoitar algo na porta. Escoitou, aínda sen deixar de topenear. Bo, igual estaba empezando a soñar. Pero volveu escoitar. E non, non soñaba. Andaban rañando na porta. Deixou de topenear. A cousa ia en serio. Acordouse das palabras don Mateo, do veciño, que lle dixera: "Atranca ben, non che vai a vir o lobo da xente". Levantouse, agarrou a machada. Agora trequeneaban na porta e con forza estralaban as tauas. Un arreguizo astral correulle por todo o corpo. Puxéronse os pelos de punta. Na porta había unha fendedela e pola fendedela entraba a pata dianteira dun lobo xigante, grandísimo, negro, con unllas ben afiadas, relucentes. Non había tempo que perder. Agatuñou pola parede ata acocharse na caniceira ao pé das castañas para fumarse con elas. Non tiña outro remedio. Estaba morto de medo. Non deixaba de mirar cara á porta. De repente apareceu un fuciño longo e uns dentes branquísimos que deron ao traste coa porta. Ali estaba o lobo da xente, negro, peludo, con ollos sanguiñentos que cintelleaban máis co lume da lareira. O Ángel, acochado na caniceira, tremía como un bimbio. "Ai!", decía calado, sen articular letra. "Ai!" O lobo da xente cheiraba. Cheiraba todo cuanto Anxo tocara. Cheiraba no aire como se quixera atopar non sei que. "Quere dar comigo. Ai!", falaba coa alma, non de articulaba palabra. "Este quere dar comigo. Ai!" De súpeto, o lobo da xente empezou a rebulir inquedo. Pouco a pouco foise liberando da pelexa que levaba enriba. O nunca visto. Debaixo da pelella apareceu unha fermosa moza, como un carabel recén aberto. É o que escribe Risco. Cabelos escuros con reflexos dourados, longos ata a cintura. "Oh!", pensaba Anxo. Viña en camisa. Debía ter frío, porque sentouse no banco e púxose a quentar. Era o momento de liberar a aquela mociña tan linda da maldición da pel. Quen demo lle dixera a Ángel que queimando a pel do lobo da xente desaparecía o maleficio do animal? Quen llo dixera? Quen? Non sabía quen, pero que máis dá? Nin tempo que perder. Agarrou un varal que tiña a man no caniceiro, pillou a pelexa e guindouna no lume. Ala, viste non visto? A pelexa revoltábase enrabechada entre o lume e tiraba, tiraba. Tiraba, tiraba, quería zafarse. Pero Anxo tiña a presa co varal e non a deixaba. A moza berraba como unha condenada. "A miña pelexa! A miña pelella!" E xa non sei se é pelella ou pelexa. Nos sitios é dun xeito e noutros sitios é doutro. Ela berraba: "A miña pelella! A miña pelexa!" A pelexa ribulía, asubiaba ata que ardeu toda. E despois fíxose a paz. A moza, entón, mirouno cuns ollos verdes como esmeraldas, con agradecemento infinito. Ángel baixou do caniceiro, sentouse ao seu carón. Cunha dozura inmensa díxolle que queimando a pel lle quitara de enriba a fada que lle botara a súa nai. A súa nai? Botouche unha fada a nai? Sí, a miña nai. E todo por mor dun padrastro, que mentras foi nena, nin el nin súa nai miraban para ela. Antes ben, tíñana como a criada da casa, cociñar, lavar, rozar, atender a facenda, mentres elas os dous andaban de festa en festa como mozos solteiros. E cos padrastros, igual que as madrastas, sempre son moi malos nos contos, non hai un bo. Ela sempre quedaba soiña na casa, ata que foi medrando e transformándose nunha moza guapa e apetitosa. Entón, o padrastro reparou nela e dende entón sempre a levaba ás festas, ata lle chegou a decir á súa nai que se quería que quedase na casa, que el ben ía coa moza. Vaia encarnadura que tiña o home. Un día, no que a mociña andaba na roza, apareceu el coa mirada atravesada. Mal nacido. Arrimouse a rapaza. Mal parido. E esta, sen outra cosa que lle valese, colleu o fouciño e levoulle unha man redonda. Cando o trouxeron ferido para a casa, a súa nai púxose enrabechada como a un can doente. Entón foi cando lle botou a fada en riba: "Permita Deus que te volvas loba e que andes arrastradas polo monte." Dito e feito, xa aquela noite, a moza, que foi parar á casa dunha tía, tivo moita, moita, pero moita calentura e sentía unha cousa extraña no corpo. A noite seguinte, ergazou as sábanas da cama da casa da tía, deixou unas feitas trizas e berrou e oveou como un lobo. Unha veciña, entendida no meigallo do lobo da xente, recomendoulle que me botara ao monte, porque a fada non tiña xa volta atrás, agás que Deus o quixera remediar. É unha forza que colla un e non hai maneira de botala fora. Entón a moza escoitou todo aquilo, e a tía botou a moza cara ao monte, como lle dixera a veciña: "Andará coa pel do lobo os anos que teña que andar, ata que alguén a queime, se é que hai alguén que pode queimar esa pelella. Só queimada se desfará dela e volverá ao estado natural." Esta é a historia. A pelella estaba queimada e a moza estaba liberada. "Deus cho pague", dixo a anxo, "volvíchesme ao meu estado natural. Como te chamas?" "Ángel." Os ollos dun craváronse nos do outro. E aquí naceu o amor. Fermosísima a lectura expresiva, dramatizada, ambientada cos seus efectos sonoros propios, vocais, que máis se pode dicir, cos tintes bueno, da túa autoría tamén, aínda que tendo como base evidentemente o Lobo da Xente de Risco. Lembramos que foi un relato que Risco publicou no ano 1925 na revista editorial Lar, que foi unha das editoriais que promoveu a publicación de moita prosa en galego nese tempo da época nos, tan importante para a nosa literatura. Non sei se tiñas algún apuntamento a propósito. Eu creo que o incluir este conto, como fixo Ángeles ben moi acaído, sobre todo porque estuvemos falando parte do programa de Castro Caldelas, non? E eu creo tamén que é algo que tirou das súas tías cando ainda estaban en Castro Caldelas e que formaba parte da cultura popular daquela zona, non? Pero igual non está de máis dicir que, inda que se publicou, como dis, no 25, Risco ingresou na Academia Galega, en 1929, a proposta de Murguía e de Lugrís, e o tema elixido no seu discurso de entrada na Academia foi xustamente este, non? Un caso de licantropía, Manuel Blanco Romasanta. Luis Risco, que como iremos vendo nos próximos programas tiña unha formación universal, el coñecía ben todos os casos de licantropía que se tiñan estudiado e dos que se tiña falado en Europa, pero o primeiro. que houbo recollido en España foi este de Blanco Romasanta, non? Que a Fundación Vicente Risco, dito sea de paso, leva xa máis dunha década adicando unhas xornadas todos os anos, alá polo mes por santos, por difuntos, millor, ni cadra millor de difuntos co de santos, a analizar esta figura tan complexa, mira que levamos anos, e aínda son máis as incertezas que as certezas arredor do personaxe. Por certo, co discurso lle respondeu Ramón Cabanillas, o sea que non estuvo mal acompañado nesa xornada de 1929 de ingreso na Real Academia, non? Mandanga, chamo-te así, será porque non sei o teu nome e contigo todo é risa. Estou alegre nunha nube co teu sabor a mandanga que se me sube tanto tempo xuntos contra a corrente. Fíxeme indeceite amándote na miña mente dende adolescente. Non sei que queres, que pretendes, non sei de onde ves nin quen és realmente. Si serás un estado mental da xente, podo detectarte polo brillo dos ollos naquel piso dos maios ou no quinto carallo. Esteas onde esteas non hai fallo, pero estou cansado deste rollo incómodo. Ás veces teño medo de perder o sentido que me queda, de si estaré pillado se o mundo me enreda para morrer atrapado. Tantas historias rulando no coco entre paranoias e tanto me tren o que che me conten. Ti serás sempre mamá mandanga, quero que mo digas ti, mamá mandanga, quero que mo digas ti. Mamá mandanga, quero que mo digas ti, mamá mandanga, quero que mo digas ti. E díxome unha meiga a luz de gas que somos almas xemelgas de moito tempo atrás. Agora entendo moitas cousas, sempre as mesmas palabras con voces distintas, a maxia dos roces. Porque me buscas e marchas, porque me deixas sen esperanza, sen forzas, como un junkie de xira polas granxas. Non quero que me vexas, se logo mexas por min acabo todo pin, pegando yo drinking con revistas de teens e cómics de Tintín. Outra matanza de San Valentín, en inglés o Arma Queen, a Catherine deste Spencer Tracy que che puña a bailar como quen de crescí. Eu son así de psycho cantando na party por ti, a mami daqui do heavy, mamá mandanga, quero que mo digas ti, mamá mandanga, quero que mo digas ti. Mamá mandanga, quero que mo digas ti, mamá mandanga, quero que mo digas ti. Era unha noite chunga, facíase longa aquela pachanga tocando merengue. Ten que estar aí no barullo de xente, ferve o sangue, deixa que me vengue do mundo. Imos xa pechando este programa, este primeiro programa. Como pasara, ou polo menos como a idea que se tiña en Falamos do Noso, nesta antiga idea tamén divulgadora, creemos que hai unha necesidade e unha posibilidade de que as voces que hoxe ou que agora están escoitando tamén poidan dicir, non? Entón, ese apartado sería os ointes preguntan, non? No, calquera pregunta, calquera comentario, calquera proposta, calquera consulta, dúbida, demais, dentro, evidentemente, das posibilidades, pois pódese propoñer, non? Para iso pensamos nunha conta de correo, neste caso será de momento a conta de radio@allariz.gal. Máis adiante veremos se supoño que pagará a pena facer unha conta de correo específica, pero bueno, este vai ser o noso punto de conexión. Insisto, se non hai que comentar ou se non hai que propor, hai moito, moitísimo, e as dúbidas e as consultas aquí serán sempre benvidas e contestadas. Dentro do posible. Dentro do posible. Si é resposta. Por suposto. Pouco máis, esta sería un pouco a nosa proposta. Creo que Acode a distintos aspectos dentro do que é, pois, a biografía de Risco, dentro do que é a súa literatura, dentro do que é a súa actualidade, e a nosa intención é, pois, poñérvola ou poñernos en contacto con vos a través destes contidos e xa ter un guión de programa, polo menos así, para o próximo, que será a entrega dúas. Medio definido. Medio definido. Comentamos intentando definir. Bueno, pero está ben, por algún lado sempre hai que empezar. Ben está. Bueno, pois cal sería entón dentro da, parece esta casi unha novela por entregas, non, da saga do Risco. Cal sería a seguinte? Sí, eu creo que se si vamos seguindo unha orde cronolóxica, que é un criterio como calquera outro, podíamos seguir outro, pero entre outra cousa, algo preguiceiro somos ou son. Oh. E isto é, bueno, é sinxelo, non? Pois na próxima falaremos do Risco que xa está en Ourense, xa está rematando a infancia, empeza a adolescencia, pois ver como se move por Ourense, en que cousas participa, os primeiros clases, bueno, a donde vai a clases, esas cousas, non? Só o mundo académico ou algo máis? Tal? Bueno, o mundo académico e o mundo de Ourense nesa época, non? Contextualizado nese tempo. Paréceche ben, verdade, Ángela? Estupendo. Fantástico. Perfecto. Botaches toda a túa voz e o teu discurso nese Lobo da xente tan fermoso que nos Deixounos impresionados. Sí, absolutamente. Claro, nótase quen son os teatreiros aquí. Vale, pois todo o demais aparecerá convenientemente no próximo programa e pouco máis, simplemente dar as grazas por estardes aí escoitando. Queremos que volvades outra vez a sintonizar 107.4.2 da nosa emisora, poder falar e que escoitedes e poder ter esa comunicación a propósito de Risco, non? Falamos do noso a todo risco. Nada máis. Un saúdo. Un placer. Grazas.